As obras de melloras viarias en Lourizán e Marcón, cun orzamento total de máis de 320.000 euros, dan resposta ás demandas dos consellos parroquiais de ambos os dous barrios. Algo máis de 160.000 euros destinaránse á rehabilitación e asfaltado das vías de Outeiro e O Rial, un traballo complexo pola estreiteza dos viais. Como vos decía, é unha actuación moi, moi complexa. Porque vos fagades unha idea, aí traballamos en largos que a veces non chegan a 2 metros entre vivenda e vivenda, un coche pasa con moita dificuldade e ademais as casas están colocadas sobre penedos que mentras saen para fora, complexísimo. E nesa actuación hai, por exemplo, 63 tapas de rexistro. E incluso na zona do Outeiro, por exemplo, non podemos facer cousas que se faltan habitualmente como fresar o terreo, porque debaixo da capa de asfalto que se foi botando ao longo do tempo hai pedra. Os traballos previstos na Peralba, cun orzamento duns 165.000 euros, inclúen novo pavimentado en 900 metros lineais de estrada, 500 metros de canalización de augas pluviais, a instalación de medidas de calmado de tráfico e seguridade, como a colocación de barandas nalgúns tramos e sinalización. Queremos facer especial fincapé, normalmente xa o facemos en todas as obras que temos no rural, co traslado de estándares de calidade do centro ao rural. Neste caso tamén queremos poñer de manifesto un importante investimento en seguridade para os veciños e para as veciñas, co calmado de tráfico e máis coa colocación de barandas en lugares que poidan supoñer un perigo para os propios veciños e veciñas que transitan pola zona. Os proxectos presentaránse aos veciños para acabar de definilos en cuestións como a zona de aparcamento e para recoller información necesaria como a localización exacta de tubos privados de auga. As reunións serán mañá ás 20 horas no Centro Parroquial de Lourizán e o venres ás 20:15 no Centro Parroquial de Marcón.